más, ¿no? Pues listo. Pois aínda está o Depor celebrando no terreo de xogo, pero nós xa estamos aquí preparados para o seguinte partido que será un Compos Racing Club de Ferrol. E doulle de novo a benvida a Madia Levo, que tal, moi boas? Moi boas, aquí estamos outra vez no mesmo sitio que antes. Bueno, como ves este Compos Racing Club de Ferrol? Falábamos agora fora de micro que, a ver, son 5 partidos, pero unha das últimas oportunidades que teñen os dous equipos de conectarse á competición. Sí, porque aínda non gañaron ningún dos dous, entón é a oportunidade que teñen para eso, para poder engancharse e poder aumentar as posibilidades de meterse polo menos no playoff. Pois a saúdan os dous onces o público que están por aí, están moi activos tamén os xogadores do Celta, tamén aquí os de Twitter Ourense. De momento, ese Twitter Ourense que non acadou as vitorias aínda ten tempo de reaccionar, e no outro lado da balanza está o Celta, que é o favorito. Falábamos agora de que está un peldaño por riba dos outros equipos de momento. Sí, de momento está sendo cara e cruz. Os dous finalistas do ano pasado están facendo un torneo moi distinto. Realmente temos a Ourense que están facendo números, de que equipos lles convén que gañe, que resultados lles veñen mellor, pero como dicíamos antes tamén aínda quedan moitos puntos por xogar. Pois vai comezar este partido, vai haber o sorteo aí de campos entre o capitán de Twitter Racing e Twitter Compos. Vou coller aquí a chuleta de Twitter Racing, así temos os xogadores, e vamos intentar decir a maior parte dos xogadores, aínda que non é fácil. E xa está todo preparado. Vai efectuar o saque inicial o Compos. Aí arranca o partido. O balón para a defensa, máis ben para o portero, para Permui, que controla o balón e busca xa o xogo directo. Aí xogando o Compos, a primeira balón. Aí na loita o Racing Club de Ferrol, tamén o Compos. Aí loitaba o dorsal número 10, Seoanillo. Aí tamén podemos dicir que o 10 é unha das estrelas do equipo ou non? Sí, era un pouco que xoga nesas posicións de media punta. Realmente aínda non destacou moito nos partidos que xogou, pero supostamente un dos xogadores que ten que sair neste partido destacar. Pois o primeiro ataque do Compos no primeiro minuto de xogo, camiño del. Aí controla o dorsal número 16, Nacho. Nacho xogando na banda para Chuecos. Recupera Antón Vieites xogando precisamente para o dorsal número 19 do Compos. Creo que Pelu Castro 19, penso. Aquí non o temos no planel, pero temos aquí o comentarista que é un especialista, así que eu fíome del 100%. Fui metendo os datos de todos, pero bueno, ainda así. A camiseta do Compos non axuda moito porque non ben leva os nomes, e iso realmente fainos un poquinho a vida complicada. Ainda así sempre mellor que a que acaba de utilizar a Ponfe, que era a camisola dada volta. Sí, o recurso ese, bueno, o recurso de última hora. Soba Racing Club de Ferrol, aí está o Racing, controla o seu dorsal número 11, Alexanco, e boa defensa agora do Compos, segue o perigo para o Racing. Xogando na banda, boa defensa de novo do cadro santiagués. Aí a falta clarísima e será, polo tanto, balón para o cadro que dirixe. Teño aquí ben, Tractor. Pon aquí Tractor. Sí. Tractor, non sei que. Bueno, está claro que é un alcume, supoño. Estamos aquí en Inglaterra, que o Tractor é unha ferramenta importante, non? Sen dúbida. En Lalín, que é unha terra gandeira aquí, agricultora. Aquí seguindo esta Galiza Twitter Card dende Galicia Centro, Lalín, Galicia Centro, no Manuel Anso Cortizo. Agora, ademais, peta o sol, que dá gusto, eso tamén é un hándicap para os xogadores. Sí, o Compos que empezou ás 9:45 non é as mesmas condicións agora, Ataca o Racing, ollo con perigo, o balón peneirado, pode ser o man a man. Aí está, que paradón de Permui, a segunda xogada, boa defensa do Compos, a primeira gran ocasión do partido, Meteu aí man a man Permui moi boa. Os porteros están sendo moi importantes nos equipos, temos aí Arsenismo no Celta, ahora Permui, Cornet, que tamén, aínda que encaixou 4 goles, pero tamén fixo unhas paradas, están sendo protagonistas en moitos dos partidos. Vai o saque de esquina, dende o lado dereito, vai Alexanco, para Twitter Racing Club de Ferrol. Aí está Twitter Ferrol poniendo o centro, balón que cae na área, o balón pedía man de man. Pita penalti. O colexiado pita penalti por mans dun xogador do Compos, enfádase moitísimo o banco santiagués. Non sei como viches. Bueno, é difícil dende aquí. O que dicíamos antes da reacción dos xogadores, parece que non protesta moito, protesta máis o banco que os xogadores están ali, eso indica que seguramente na man petoulle, non sei se
se foi de penalti ou non. Vai Alex Vélez. o Ariete, o 9. Aí está o 9, o balón no punto dos 11 metros, no punto de penalti, vai Sopaus Permui para efectuar o disparo. Alex Vélez, primeira ocasión para o Racing Club de Ferrol, bueno, segunda, despois dese parón de Permui. Aí vai o 9, tira o 9, gol! Gol, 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 gol de Twitter Racing de Ferrol, marca Alex Vélez, adivinou as intencións Permui, pero nada puido facer o disparo con moita forza. Sí, con moita forza a un lado, realmente ben tirado. Pois adiántase o Twitter Ferrol, Twitter Racing, 0-1, minuto 4 de partido. Ten que reaccionar o Campos porque de momento solo sumou un punto nese debut diante do Twitter Lugo, a ceros. Aquí hai que sumar para estar nas eliminatorias, non queda outra. Está claro, agora mesmo realmente o gol acaba de colocar o Racing dentro do playoff e quedan fora Compostela e Ourense neste momento. Claro, ainda quedan moitos partidos. Por eso quere reaccionar o Campos. Aí está o balón de Permui a diagonal para Dani Cabo. Dani Cabo controla o balón, fai o caneo, que ven o fai o dorsal número 9. O de Melide, o do ex do Cire. Xogando Campos por medio do seu anillo, recupera o Racing. Aí a loita en 3/4 de campo de ataque, pedía falta Dani Cabo e falta indica o colexiado. Falta aí nun costado esquerdo do ataque do Campos, a ver se hai reacción rápida do Compostela, que, como dicíamos, estáse xogando tamén poder meterse no playoff. Pois aí está a falta que vai efectuar o dorsal número 19, subindo as torres do Campos, entre eles Eros, que está aí coa súa envergadura para intentar rematar todo o que aparezca pola área do cadro da Ferrolterra, do cadro do Racing. Aí vai o dorsal número 19 de Campos, pon o balón pechadiño, sen problemas, para o porteiro, para Snoop. Esa quere sair con velocidade. Balón para Cocas, aí na banda, Cocas pedía intensamente a Lesanco o balón, de momento non lle chega, que ven a acción do Racing por banda, vai a defensa Antón Vieites, o balón para o autor do gol, para Alex Vélez, a disparo, de momento estou vendo un poquinho máis armado e máis perigoso o Racing, Sí, está vendo chegados dos dous, pero sí que o Racing está pisando máis área que o Campos. Parece que agora mesmo está demostrando ser o mellor equipo, non? Pois terá saque de Curruncho o Racing para intentar abrir fenda no marcador. Lembremos que gaña 1-0 con ese gol de penalti de Alex Vélez. E aí vai Alesanco, o Regunchiño, os primeiros trocos no cadro verde. E aí vai o saque de Curruncho buscando aí a punto de penalti onde aparecía Martiño Sil. Segue o perigo para o Racing. Controla Chuecos xogando, probando disparo, recuado totalmente o Campos, quere sair, o balón que peta será de novo córner, creo, se non evita Permui, non evita, será córner para o Racing, que está moito mellor no partido de momento nestes 6 minutos e medio, e ademais gaña no marcador. Vai o saque de Curruncho, de novo o dorsal número 11, que é o dono do balón parado, Alesanco. Sí, dos dous lados, está sacando córner por un lado de outro, parece que confía moito na súa puntería. Aí vai de novo Alesanco poñendo o balón, aí ten que atrapar en dous tempos Permui e quere sair con velocidade co pelotazo buscando a Dani Cabo. Dani Cabo recibe de costas, controla o balón sobre Divisoria, o balón que quería abrir aí o dorsal número 4 Pablo, pero recupera de novo o cadro racinguista. Twitter Racing controla Cocas meténdose cara adentro, xogando aí con Chuecos, que cruzou do campo dun lado a outro, ahora está xogando por ali pola esquerda. Alesanco abrindo o terreo de xogo, aparece o dorsal número 8 Santi Peneiro, balón para o 16, quere salvalo, salvouno, pero chapou no primeiro pau Permui. De momento o Campos está a custar moitísimo. Sí, estáse facendo dono do balón o Racing, está xogando no medio, está topando xogadores nas bandas e o Campos buscando contraataques como este. Que eleva a Dani Cabo, escorado en banda esquerda, Dani Cabo falla a xogada persoal, Dani Cabo quería outro recurte, pero que está prácticamente só. Aí pide falta, eu penso que había agarrón, e non, o que pita é man, enfadose Dani Cabo. Enfadose, eu creo que era falta. Dani Cabo, que non é por físico, pero que sí que ten mobilidade aí, e creo que é unha falta clara. Bateulle por detrás, era falta. Eu penso que incluso hubo algo da marrón aí sobre Dani Cabo, e claro, colleu o balón co man, pitaronlle a man e enfadouse. E aínda segue aí falando co colexiado. Dille que o colexiado que isto é o que hai. Isto pitou, isto é o que hai. Está pitado e agora hai que pensar na seguinte.
Estamos chegando ao Ecuador deste partido, 8:30, 0-1 gaña o Racing con ese gol de penalti no minuto 4, que lle está dando a primeira vitoria, os primeiros puntos do torneo desta segunda edición da Galiza Twitter Cup. No Manuel Anso Cortizo de Lalín, aquí estamos vivindo unha xornada diferente. Despois, moi atrevidos contraprogramaron o Compos Depor ás 8, pero aquí, o que está aquí está o importante deste fin de semana, non no Compos Depor nin no Celta. Sí, elixir un mal día para competir con nós. Está claro. Xogando Xoanillo, non, era o 10 do Racing, que é Cano, o balón peneirado fora de xogo. Aí hai moitas dúbidas dese fora de xogo. Igual a acción de anterior de Cabo tivo algo que ver nesta. Sí, pode ser, para mí non era fora de xogo. Por certo, Cano, que o ano pasado meteu un golazo, un gran gol, a ver se este ano pois volve con ese acerto do ano pasado. De momento, antes coincidíamos que de momento o gol do torneo pode ser o de Braixiño, do Lugo, non? Esa vaselina a córner. Sí, para min sí, porque primeiro hai que ver adiantado o porteiro, colocala aí, e aparte a importancia do gol, que é un gol moi importante que foi o que iniciou a remontada do Lugo. Que finalmente gañou a Twitter Ourense 3-1, aí a loita de Antón Vieites, recupera o Compos, buscaba aí o Cano, recupera de novo Racing de Ferrol, pero o balón que caille ao porteiro Compos, a Permui. De momento moito xogo aéreo, hai que baixar o balón, quere facelo agora Santi para o Racing, Santi para Cano, aí a falta creo que clarísima, e incluso pode ser algo máis, e hai algo máis porque hai cartón amarelo para o dorsal número 5, creo que é, do Compos Sabra. Creo que ensiñoulle o 5, non estou seguro. Pode ser. O cartón era clarísimo porque entraba só na área. O Racing está xogando no medio campo, está filtrando esos balóns, que é a clave do partido, está sendo eso, acertar no momento de non caer no fora do xogo, e está chegando tantas veces que, bueno, que algunha pode caer no fora do xogo, pero noutras está tendo esa certeza, non? Pois a falta perigosísima aí na frontal da área, preto da semilúa, está preparado, non atino a ver o dorsal dende aquí, Cano está fora da xogada, Alexanco, que é o dono do balón parado, tampouco está, que está na banda, así que veremos quen decide aí o adestrador, José Luis Chaconero, teño aquí apuntado, aí vai. O disparo, Permui en primeiro tempo, balón que lle cai, non hai ninguén do Compos defendendo e gol. Gol do Racing Club de Ferrol. Non foi a primeira, non foi a segunda, pero na terceira, de novo, dorsal número 9, Alex Vélez, que caza o balón, aí moi branda a defensa do Compos, remataron 3 veces ou 2 veces prácticamente sós. Sí, moi branda, a falta está ben tirada, pero había que rexeitarla e sacala fora, non? Podía parecer fora de xogo, pero había un xogador do Compos no poste, co cal estaba habilitado Alex Vélez, que por certo é o seu segundo gol e Pichiche actualmente, porque non hai ningún xogador que leve máis dun gol. Marcha para o banco, despois de marcar eses 2 goles. Aí Permui estaba desesperado porque dicía, claro, eu se fago a parada e non hai ninguén para o rexeitamento, deixádesme vendidos. E así acabou a xogada 2-0, 0-2. Gaña Twitter Racing a Twitter Compos no 12 de partido, quedan 8. E de momento pónselle ben as cousas, eu penso incluso que merecido, polo que estamos vendo no terreo de xogo. Pero quere reaccionar o Compos, Dani Cabo, xogando para o 14, non indica fora de xogo, pode ser boa para o Compos, o dorsal número 4, Pablo. O seu lanzamento moi por riba da trave, mandou unha fora, aí podía meterse no partido do Compos. Sí, eu creo que tamén era fora de xogo, porque cando avanza aí o xogador que está en posición antirreglamentaria xoga o balón. Un balón que agora mesmo non hai. Agora mesmo non hai balón, onde mira, aí detrás do balado hai un, está escondido. Tamén Permui da outro, mira, de non ter ningún agora temos 2. Son as cousas. Está complicado para o Compos, 2-0, o Racing agora vai a resfriar un pouco o partido para que non pase case nada máis. Os partidos son moi curtos, claro, 20 minutos, dá para pouco, e unha vantaxe de 2 goles, ainda ningún equipo foi capaz de igualar. Dá para pouco, pero vendo as caras de algún, dá para moito tamén. Tamén dá para moito. Ollo que pode chegar ao terceiro do Racing, o dorsal número 4, era Iker, intentaba dobrar, pero non apareceu ninguén, o balón que é para Permui, que pisa o balón, agora colle coa man. No 13 de partido, 0-2, gaña Twitter Racing. Problemas para Twitter Compos para pasar a esa fase de eliminatorias. E dando un chimpo importante o cadro de Chaconero.
Recupera o Racing. Ahora, ollo, que hai algunha patadiña. Pide perdón Santi, o xogador de Twitter Racing. Será falta a prol do Racing, non? O que pasa é que despois seguiu a xogada e volaron as pernas. Estáse quentando un pouco o partido aí, creo. Porque creo que os equipos están, bueno, frustrando un pouco porque non están as cousas. E a ver se calman tamén un pouco os ánimos e vemos os 7 minutos que quedan ou 6 de fútbol. Aquí seguimos en directo, agora en Twitch, non en YouTube, estamos en Twitch. Por lo importante que estamos xogando Compos por medio de Dani Cabo, todo pasa por él, por Dani Cabo, por dorsal número 9. Abrindo terreno de xogo, quere dobrar. Aparece Pablo quere ingresar na área, Pablo pon o centro, pode ser boa para o Compos, controla, botouse en riba o xogador do Racing, agora pedía tímidamente penalti o dorsal 14 Guisandismo. Pero penso que non había nada, non? Eu penso que non, deuse a volta e tratou de buscar posición de tiro, pero non foi capaz. Ataca de novo o Twitter Racing, o control non foi bo, banda para o Compos, quere efectuala con rapidez Antón Vieites para Dani Cabo. De fica coa bola, non vale furar. Aí están os dous tamén. Está facendo un torneo tremendo, tamén falando, ollo que pode ser boa para o Compos, aí está o disparo. Aí, moi tímido de Sergi, e sen problemas para Snoop. Sí, o Compos en todo o torneo está sendo no que de cara a porta con pouco, levando pouco perigo, realmente. Entra, falando de non vale furar, entra Eros, e falando de fica coa bola, vaya torneo está facendo Anso Tato, tamén outro no partido contra o Racing, facendo incluso caneos de moito nivel, pisando o balón, buscando canos, espectacular. Berraban na bancada MVP, ainda queda moito o torneo para deliberar eso. O balón que o toca Chuecos agora no lateral esquerdo, pasou de lateral dereito ao lateral esquerdo, pedindo aos xogadores do Racing algún troco. Varios ao mesmo tempo, non poden máis. Din que isto está prácticamente definido, agora queren descansar un pouquiño. E volve o goleador. E volve o bigoleador, aí está, Alex Vélez, co dorsal número 9 ás costas, que marcou os 2 goles, como decía María Levo, pois o pichichi do torneo ahora mesmo. Sí, agora mesmo sí, polas contas que levamos non hai ningún xogador que marcara máis un gol, e o único é Alex Vélez, o 9, que ten corpo de 9 de dianteiro centro, movimentos de dianteiro centro, e que aproveitou as dúas ocasións, un penalti e un gol que realmente era estar aí na línea, pero había que metela. E meteu uno coa cabeza, coa cachola, e ataca o Compos. Aí está Antón Vieites controlando o balón, bótase en riba o xogador do Racing, que rouba na medular. Aí está ingresando na área, pode ser boa diante de Permuy. Aí buscaba o caneo pisando o balón, non era mala. Era o dorsal número 14 do Racing, pero adivinou as intencións Permuy. Sí, quiso adornarse moito aí con ese regate. En lugar de buscar o tiro, buscou o recorte, non? Faría o mesmo con 0-0? Seguro que non. Teño as miñas dúbidas tamén. Seguro que non, porque estaría o entrenador anotando e creo que a mellor iba por banco directamente. Pois seguro que sí. Pero de momento, bueno, non corre perigo esa vitoria do Racing, que gaña 0-2 cando restan 3 minutos e medio de partido. Quería collelo de novo Alex Vélez, o balón para o Compos, que está pouco atinado ahora no servizo Racing, que o balón boísimo, peneirado para o dorsal número 24, Cocas. Cocas controla o balón, Cocas quería facerlle o cano pisando o balón, quería facerlle un segundo cano, pero non lle mercou as intencións o 18 do Compos. Pablora, según teño apuntado aquí. Será a banda para o Racing que quere, bueno, pois que pasen os segundos, que esmoreza o partido e levar aos 3 puntos. Sí, está sabendo xogar os minutos para non dar opción ao Compos. Tivo aí un pouco eses dous achegamentos que non foi capaz ao final de tirar a porta, pero quitando eso creo que o Racing merece gañar este partido. Xa estamos preto dun dos platos fortes do torneo, que é o noso derbi de por Celta. Preguntaba antes Dani a quen veía favorito. Eu vexo favorito Celta, pero hai que xogalo, claro. Sí, hai que xogalo. O Celta, en principio, ten mellor equipo, polo que se veu nos partidos anteriores, pero, bueno, é un derbi, e o Depor supoño que tamén pues, tomará ese partido como algo especial, non como outros partidos, non? Pero antes ainda queda rematar este Compos Racing, ainda teremos outro partido polo medio, estou intentando buscalo. Compos Racing, Pontevedra Ourense. Pois, bueno, ese pode ser a última bala de Twitter Ourense diante, digamos, da revelación do torneo, Twitter Pontevedra. Totalmente de acordo contigo, porque Pontevedra, que son estreanse este ano na competición, bueno, o rendemento que están facendo é fantástico. E o Ourense é o contrario, un dos favoritos que está pues, tendo un torneo que non se contaba, non?
Está me gustando moito tamén o extremo esquerdo do Pontevedra, Piti, bo xogador aí. Bueno, estamos falando desto porque este partido está prácticamente finiquitado, falta minuto e medio, gaña 0-2 o Racing, que ademais ten saque de Curruncho para abrir fenda no marcador. Alex Belis, que agora efectuou tamén ese saque de Curruncho, agora non está rematando, as segundas vaise perder por línea de fondo porque ese xogador que aparece por aí de verde non está no terreo de xogo, foi trocado, así que non serve, eso non vale. Vale. O partido xa está xogando incluso no campo do Compos, así que con 2-0 e aínda por riba, pois dominando o Racing, o Compos parece que non ten opción de reaccionar neste tempo que queda, que é moi pouquiño. Íbamos a entrar no derradeiro minuto de partido. Controla aí Seoanillo quería buscala e falta pro do Compos. Por agarrón, saca rápidamente, non estaba no sitio, pero deixa seguir o colexiado. O balón para Twitter Compos. Aparece aí Twitter Racing e será córner para o cadro santiagués. Pensas que se pode meter no partido? Queda moi pouco, xa, Queda moi pouco, quizás se é capaz de meter un gol, a non ser que sea un prolongamento grande, pero é complicado. Pois vai ese córner, ataca o Compos por banda dereita, o pase da morte, chega ben Snoop, aí o porteiro Racing, que curtou, será de novo balón para o Compos, que intenta pois morrer matando, polo menos, intentando buscar ese gol da honra. Anotou o Compos, non anotou, non, no torneo. 0-0 co Lugo, perdeu o segundo tamén, penso que non anotou aínda, pero busca aí ese gol. Balón para Xoanillo, pedían fora de xogo, podía velo. Aí está o dorsal número 8, pon o centro para o 14, pedía penalti e pita penalti. Penalti a prol do Compos, moitas dúbidas, e aí pode chegar ese primeiro gol do que falábamos. Pode chegar, a ver quen é o encargado de lanzalo. Collo o balón o dorsal número 14, Guisandismo. E vai so pausa Snoop. Pode abrir a súa conta ao Compos. Xa na prolongación deste Compos Racing, por eso tampouco protestou Racing, porque isto se está a 1-0, íbamos ter que falar este penalti. Vai Guisandismo, aí está o disparo para Snoop, o segundo gol. Non foi a primeira, lanzou fatal, pero na segunda, aí con Snoop totalmente vencido, pois empurra o balón Guisandismo e marca o 1-2 na prolongación do partido. Sí, resitou o balón xusto ao medio da área e aí chegou o Guisandismo, fácil para marcar este gol, que non sei, bueno, ahora veremos a ver como se pon a cousa, se hai 2 ou 3 minutos de prolongamento, quizás o Compos teña quizás unha ocasión para igualar. Pois pode ter, a ver o que decide o colexiado, decidiu que isto era penalti, a ver canto decide que hai de prolongación. Tivemos 2 penaltis, un para cada equipo, neste Compos 1, Racing 2. O balón para Permuy, aí vai ter a última Compos, o balón para Permuy. Aí está o saque de Permuy, Xoanillo pasa por enriba, recupera o Racing. Aí vai o dorsal número 17, Samba, quere alonsar o balón, que ven o ya pasa, aí o disparo. Era o disparo de Cano, será córner para o Racing, pero que aí pode morrer o partido. Sí, creo que a saída de Permuy tiña que ser a non sacar desde tan atrás, sino buscar un pouco un centro de unha zona máis avanzada, non? Apurar un poquinho máis a acción. Sí, apurar un poquinho máis a acción, porque hai que chegar máis á área, o campo é grande, como decía antes Anso, desde atrás é difícil colocar arriba de todo. É longuísimo este campo. Comentábame que en dimensións máis longo que Riazor. Dicíame antes un dos organizadores, bueno, pode ser. Aí está o Racing, pode matar o partido. A parada no primeiro pau de Permuy, quere alonsar o perigo. O balón para Cano, Cano para Santi, o disparo era de Villar, vaise por riba e piden o final. Aí o banco do Racing, e ollo porque aí un xogador do Racing Club de Ferrol vai recibir cartón amarelo porque botou o balón a Silleda cando tiene que estar en la lin. Sí, lanzou o balón a Silleda ou máis alá incluso. Non quere que se xogue máis aí Lea, Ollo, isto sí que non queremos ver, porque hai Lea aí no campo e que calmen os ánimos, que calmen os ánimos. Veña, xa está. Isto tiña que acabar como tiña que acabar, isto non o queremos ver. Sí, isto sobra completamente. Así que son imaxes que non queremos ver, que non ten nada que ver co que é o espírito deste torneo. Pois a ver se pita o final e remata isto, porque estamos no 3 de engadido, con ese Compos 1 Racing 2 e con Tangana no campo.
Parece que se tranquilizan os ánimos, afortunadamente. Aí están. A ver se… Bueno, ainda non sei se vai a ser unha máis ou pitou o final, non sei que pasou. Non sei, De momento están intentando que se calmen os ánimos, punto. há unha expulsión aí, non sei, vinca un cartón vermello, non sei se máis dun. Non sei, o árbitro non. Sí, eu penso que pitou o final, eh? Hai que discutir o pitido. Eu penso que pitou o final, bueno. Bueno, parece que pitaron o final, remata o partido. Imos deixalo aquí a retransmisión, imos prepararnos para o seguinte partido, o resultado de Compos 1, Racing 2.